son de Vigo. Son residentes da Sala Island Club de Vigo. Hoxe pois teño o prazer de estrenarme neste festival que, como todos saben, o máis grande de Galicia. E cantos anos levas no tema da música? Pois este ano fan 10 anos, empecé con 17. Sí. Estou ansioso por empezar, non vexo a hora que chegue para empezar os platos e a xente votando. A xente ten que vir con ganas porque hoxe vámoslo pasar moi ben, Estade preparados? ¡Viva la muralla!